Para celebrar que tal día como hoxe, un 6 de outubro de 1929, nacía Manuel María, achégome a Casa de Hortas, hoxe Casa Museo Manuel María, aquí, en Outeiro de Rei. Pois Manuel María cumpriría agora 92 anos, mais deixounos aí xa 17, e claro, ben que o sentimos, pero temos con nós a súa obra, disfrutamos da súa obra, disfruta da súa obra a sociedade galega, todos os fogares, nas escolas, a música, o teatro, en fin, sigue sendo un instrumento moi importante para que algún día a cultura e a lingua galega alcancen a súa normalidade. Aínda teño a esperanza de poder percorrer unha por unha todas as parroquias de Galiza, lugares e casais, andar porta por porta, dialogar persoa a persoa, face a face, pois non hai tarefa máis urxente, fermosa, nibia e necesaria. Gastarei o meu corpo nos camiños até ser pó. Seixo e silveira. A miña voz de tan usada será o levísimo eco dun rumor, só fundamento de semente que apenas poderá rozar a intimidade choída dos galegos, extraña tribu incomprensível feita de tebra, vento, cantaría.